Boas, expresadas, xa estamos aquí de novo. A semana pasada empezábamos a sección do noso diccionario coa letra A. Esta semana toca a letra B, evidentemente. B de brecha orgásmica. Pero antes de definir o termo, convén entender o que é unha brecha, non? Segundo a Real Academia Galega, é unha ruptura pola que algo perde a unidade e firmeza que tiña antes. Pero como se relaciona co orgasmo? Moi simple, a brecha orgásmica é a diferencia que hai entre o número de orgasmos acadados por homes e mulleres nunha relación heterosexual e o que nos ven a decir é que nós, os homes, chegamos moitísimas máis veces ao orgasmo que as mulleres. Ora é o momento da reflexión e decir, pero que está pasando? Algo temos que estar facendo mal, non? Estamos compartindo espacio e tempo, é dicir, se mantemos unha relación sexual, mantémola con alguien, polo tanto, se eu chego e ti non, é que aquí está fallando algo. Eu creo, personalmente, que o que está fallando é a comunicación e o diálogo. Hai que falar máis. Por que? Porque está demostrado que só o 25% das mulleres chegan ao orgasmo a través da penetración. Por lo tanto, outros 75% necesita relacionarse sexualmente de outras formas para chegar ao orgasmo. Por tanto, parelles, dialogade, consensuade o que vos mola e así as dúas chegaredes ao orgasmo. Pa semana vémonos ca letra C.